As condicións laborais das traballadoras do telemarketing non son proporcionais aos beneficios do sector. Se decimos que o telemarketing non está en crise, é por algo. Unísono afirma ante os medios que a súa facturación durante o 2011 é de 127 millóns de euros e que manteñen a cifra con respecto ao ano 2010. Pola contra, as traballadoras e traballadores perdemos salario e perdemos dereitos. Unísono non deixa de medrar a nosa conta. Forma parte do grande capital transnacional que non só se aproveita das reformas laborais, senón que tamén as promove. Benefícianse da situación de crise que lle serve para explicar por que os nosos dereitos se aminoran, por que os nosos salarios se aconchelan, por que a inestabilidade aumenta, etc. Despois de traernos este convenio reformado de Madrid, unísono quere poñerlle a guinda ao pastel botando a rúa o pasado día 12 a 42 traballadores e traballadoras. 40 por un artigo 17 do convenio, que significa diminución de chamadas, e dúas porque se atreveron a denunciar ante recursos humanos o trato vexatorio e reiterado no tempo que sufrían por parte da supervisora da súa campaña Gas Natural. Hoxe son elas, mañá seremos nós. Hoxe son elas, mañá seremos nós. Hoxe son elas, mañá seremos nós. Non son recursos, non son humanos. Se xa é intolerable que unísono despida 40 compañeiras e compañeiros que desempeñan funcións nunha campaña estacional como é Gol Televisión, podendo reubicalos temporalmente nos meses de poucas chamadas, resulta absolutamente inadmisible que se reprima aquelas que se atreven a falar, aquelas que defenden a súa dignidade. Tras intentar dialogar coa dirección da empresa de Vigo, corresponsable de relacións laborais e corresponsable de recursos humanos, constatamos o previsible. Mantéñense firmes na súa posición de avasallar traballadoras, converténdose en cómplices do abuso, da humillación e do menosprezo. Unísono non atalla o problema, fomenta o medo e o silencio. Agardamos que a readmisión de Lorena en actividad sexa un feito, porque de non ser así cometeríase unha tremenda injustiza que desde a sección da CIGA non estamos dispostas a tolerarse dar a batalla. Despedidas, readmisión! Despedidas, readmisión!